Ranger 2. Desacoplamento. O que? Non, non! Cooper! 3. Cooper, que é o que faz? A terceira lei de Newton. Hai que deixar algo atrás. Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidos, benvidas ao Baleiro Perfecto, un novo capítulo nesta dimensión multidimensional na que nos atopamos. Xa pasamos do espazo a planetas e dai nos movemos entre dimensións, entre planos secuenciais, nun longo plano secuencia. E o que temos hoxe aquí logo, desde a última vez, pois non podría saber en cal destas dimensións por número e letra nos atopamos, pero en algunha na que seguimos tendo micros e tarxetas de son para poder gravarnos e ouvirnos. Este é o capítulo 44, patrocinado por A que cheira papá, e vou pasar a presentar a insigne tripulación que me acompaña como sempre, esta vez o completo, o que ven sendo completo nesta dimensión, empezando, por suposto, pola nosa compañeira Alba Rozas, a mija. Que tal, Carlos? Todo Como ben? estás? Estás ben? Todo ben? Non me preguntas onde estou? É que nesta dimensión pode ser calquera, que xa non... Xa perdimos o norte nese sentido. Estás en Santiago? Non estás en Santiago. Estou en Santiago. Bueno, estou en ves, tampouco Compostela, ves sí. como ao final o santiagocentrismo deste país non era tan complicado Pois sí. atopar a... É como Compostela é como un labirinto que nos ao Bueno, final podría acabamos ser. todos aquí atrapados. Podría ser, estás adiantando acontecementos, pero falaremos deses acontecementos. Logo está, como non, por suposto, o noso tamén Guillermo Rodicio, tamén compostelán da adopción, creo. Ahora sí. Estás Xa estou empadronado? totalmente adoptado. Non estou empadronado, nin teño Eu o perruqueiro sí! aínda en Compostela, ves? Eu sí empadronei a semana pasada para poder aparcar o coche Oh. en zona verde. Alba Rozas mellorando os datos a Goretti, Hostia, está aí, para gañar aí, Ese voto vai ser esencial para un lado ou para outro, depende do que diga Alba Sí, a partir de agora. É raro que gañase Pontón e non Goretti. E non Goretti, efectivamente. Nesta dimensión, polo menos. Temos tamén, por suposto, ao noso membro máis ilustre, o noso doutor, a Pablo Pesado, dende algún lado do mundo tamén. Que tal, xente? Sí, estou en París agora mesmo, En París. cun internet bastante malo, así que é posible que desapareza en algún momento porque, bueno, estou Que bohemio. nas catacumbas, Que sí, tempo sí. fai? Que tempo vai Que por aí? bohemio. Que tempo vai por París? Pois un día moi lindo, verdade? Vai solete, de feito, aquí vai bastante frío porque é clima continental en xeral, pero hoxe pola primeira vez tiven que quitar o xersei pola rúa, así Que que bonito. estou contento. Fermoso. Primavera. Daba ganas de estar no parque lendo, moi a gusto. Pero estás aquí. Por certo, Charlie, gustoume Dime. gustoume un montón. Bueno, tamén está connosco Carlos Pereiro. Que tal, Carlos? Eu son. Onde estás? Pero ahora outro, sabes? Quero dicir, hai outro tío no outro lado do micro que non son eu, senón que é outro. E nunca se sabe quen fala ou quen non. Señor, Gustoume moito da sí. presentación a idea de que canónicamente o sea, o evento canónico do multiverso é que existe o Baleiro Perfecto, pero hai un montón de universos paralelos onde non temos nin micros nin tarxetas de son, entón simplemente é unha conversa, sabes? Pode ser, non é un unha podcast. conversa, pero con puros, non? Pipas así nun bar ou Claro, nunha claro, tasca. puramente privada. Puramente privada. Totalmente. Sí, Isto como é unha cousa que realmente era común asistir ás conversas de outros. É algo que olvidamos, non? Pero Sí. a xente ía aos bares a escoitar como falaba xente
que consideraba que tiña unha opinión relevante. Pero iso, Está guapo, pero falas o das concepto de tertulias como tal, tertulia. do concepto de século sobre todo XIX, Claro, non? Por sí, aí. sí. 20 Sí, tamén. sí, 19 tamén comezos do 20, sí. Qué Pois guai, iso que non estaba mal o concepto. Xa, o de ir ao café a escoitar o que conta a outra xente charlando. Joder. Realmente, pero se realmente o concepto sigue sendo o mesmo que este do podcast, non? De xente que nos escoita falar a nós de movidas. E Ao sí, final. sí, iso que quería decir xustamente Sí. que non sería tan raro ter un podcast analóxico. Literalmente, a maior parte do tempo os podcasts foron non analóxicos. O sea, Efectiva- analóxicos, perdón. Efectivamente. Joder, empezamos a anunciar en plan, o Valeiro perfecto, tertulia digital. Sí, como para darlle outro punch, non? Sí, sí. Vale. Estamos fuerísima, como... Bon, pois imos poñer a cita deste programa número 44 e vemos que ahora adivinhamos de que vai e logo xa recuperamos o fío. Vamos, chicos, a trabajar en equipo. Eso. Nosotros animamos y vosotros lucháis. Buena suerte. ¡Callad, polluelos! ¡Empieza el duelo! El primer turno es para mí. ¡Ya! ¡Duro el laberinto! ¿Eh? ¿Por qué juega esa carta? Ni siquiera tiene puntos de ataque. ¿Qué es eso? Mirad, el suelo. Está saliendo algo. Mejor dicho, están saliendo muchas cosas. Un laberinto. Exacto. Y si no os orientáis bien, quedaréis perdidos en él para siempre. Bien, no más preguntas, no más paradas. Jugad ya, el laberinto os llama. E efectivamente, imos falar de labirintos. Un concepto que nos pareceu boísimo cando o puxemos na nosa tertulia privada sen podcast de WhatsApp, que a verdade a min, pois sí que me parece un temón destes, non sei se logo saberemos aproveitalo ou non, que iso pode pasar, non? De telo todo, non? Telo como a pelota aí botando un temón da Virgen e acabar precisamente pois nun laberinto nos mesmos de palabras e de pensamentos e non ser quen, de sacarlle todo ese zume. Agardemos que non. Vaya artistas metáforas, Charlie. Estou traballando, tío, estou traballando moitísimo, tío. Recuperaremos o fío para o programa de labirintos. Estou inspirado. Eu creo que é bo comezo. Sabes o que me refiro? Tamén o mellor empecé moi arriba e vai moi abaixo logo, que non o sei. Iso, cuidado con isto. Entón, para non liarme máis, para non liar o fío, es que sigo, non podo. Imos falar das nosas primeiras... Non te líes como un laberinto. Sí. Imos falar das nosas primeiras veces, antes de definir nada, que a todos podemos imaginar por onde van os tiros, pero imos falar das nosas primeiras veces arredor, ¿no? Ou dentro do laberinto, non paro, de tal. Alba Rozas, por favor, queres contarnos a túa primeira ou o teu primeiro encontro ou sensación dun laberinto? É que o primeiro que se me veu á Algo cabeza... como se fose a primeira vez que facemos esta sección. Non, como Sí, pero sorpresa, é non? a parte que nunca preparo. É a parte que nunca preparo, entón pode pasar calquera cousa. Vale. A ver, o primeiro que se me veu á cabeza foron os crucigramas, non sei se vos acordades eses libriños de crucigramas que eu levaba para a praia e había unha parte que era, bueno, sopa de letras, encrucillada, non sei que, e había unha parte que era o labirinto. Correcto. Claro, pois iso é como o primeiro que se me veu á cabeza. Claro, o seguinte nivel xa sería un pouco comecocos, o xogo do comecocos. E con isto estoume sentindo a persoa máis vella sobre a terra neste podcast. Pero eu creo que esas serían como das primeiras veces. Correcto, é un bo comezo. De vez primeira. É que chamarlle comecocos de por sí é de xente bella, É de tolos, realmente cos anos veste que é unha cousa de tolos, pero, oye, España, ¿no? Sí, Tampouco hai moito que engadir aí. Guillermo, a túa primeira vez con laberintos? Ben, a ver, a miña primeira vez cos labirintos foi cun labirinto en particular que é un labirinto que hai na cidade da Coruña, no Monte de San Pedro, que o Monte de San Pedro, para os que non sexan da Coruña, é como o monte xemelgo, por decirlo así, do outeiro onde está a Torre de Hércules, non? Como que a Baía da Coruña ten dous montes, un a cada lado, non está a Torre de Hércules e no outro está o Monte de San Pedro. E ese monte era un punto estratégico de defensa da cidade, onde se colocaban
canóns, bueno, era un monte pechado polos militares, basicamente, non? Que non se podía acceder, pero hai xa varias décadas que está aberto ao público e ten un parque moi bonito. E dentro dese parque hai un labirinto clásico, como labirinto de Sebes, non? Como de Xardín. E cando eu ainda non vivía na Coruña, eu era pequeno, vivíamos noutro sitio, visitei a Coruña un par de veces e sempre se visita o Monte de San Pedro porque é un sitio como moi de turista, moi bonito para ver a cidade desde arriba e estaba ese labirinto e eu ainda non tiña experiencia do que eran os labirintos ou de para que servían e na miña mente mesturouse a finalidade militar do lugar, que se fai evidente porque hai ali un montón de canóns, co a idea do labirinto. Entón, eu de pequeno pensaba que o labirinto era un mecanismo defensivo da cidade tamén. Rollo que había que resolver o labirinto para poder atacar a cidade da Coruña. En ese sentido me parecía un labirinto cutrísimo porque era moi pequeno e moi fácil de resolver. Como que a cidade non tiña ninguna vontade de defenderse. Como que ti pensando que fixo isto mal. Rollo, non cumpriu o tipo da corte ou claro, xeral. Exacto. Que tamén é como, un pouco como igual que os canons están ali e non funcionan, sabes, dis, seguro que o laberinto igual antes era máis complexo, pero foron deixando así a encutrecer, o sea, como en vez de abandonalo dende o punto de vista da xardinería, como abandonarlle a complicidade, o sea, a complicación, non sei. Algo así. Bonito, algo bonito. así. E ti, Pablo, Pesado? Pois teño dúas historias de orixe en relación ao labirinto. A primeira é reivindicativa, diría, que é o labirinto do Pasatempo, do Parque do Pasatempo, coñecedes? Guapísimo. É o meu lugar favorito do universo. Penso que é unha cousa común para quen nacemos na antiga provincia de Betanzos, cuxa capitalidade sobre esa mesma provincia aproveito para reivindicar tamén. E nada, o Parque do Pasatempo que Betanzos sexa capital, claro. Vale. Pensé que días que Ferrol fose capital. Bueno, quen lle dese, non. Quítate en de diante. E nada, hai un labirinto ali en Betanzos e se callar foi o primeiro labirinto vexetal, non sei cal é o termo exacto, pero feito de mato, que eu vin na vida. E lembro que foi unha cousa como, guau, esta cousa que vin en series, tal, existe de verdade, podo percorrela. E dábame moito medo. E tamén foi decepcionante por iso mesmo meterme no labirinto, efectivamente, porque non é perigoso. Non dá tanto rayo. Sí. Entón, iso por un lado. E por outro, que é unha versión máis conceptual ou máis estirada de labirinto, é que de pequeno desenvolvín o medo de baixar polas escaleiras e que deixasen... A ver como explico isto. Que non conducisen ao piso de arriba, ao piso de abaixo, senón que unha vez eu entrase, se convertesen nun bucle de escaleiras infinitas en que eu quedase atrapado. Pero iso xa non é un labirinto. O puto Super Mario, tío. O puto Super Mario. Sí, iso xa non é un labirinto. Iso é Pablo que deixou de fermar. Eu creo que algo de labirinto sí que ten. Podemos discutir despois, mas en todo caso foi un medo moi recorrente durante moito tempo na miña vida. E pensando de onde eu puiden tirar, lembro unha serie, inicialmente era un libro de cómics, pero eu consumí nun formato audiovisual, que non lembro o título, pero son as historias de Znogud, non? O que quere ser califa en lugar do califa. Sabedes de quen vos falo? Sí. Que decir, yo soy el visir, sí. Sí, é o visir. Pois eran uns deseños animados inspirados nuns cómics que tratan pois dun visir moi mesquiño que quere usurpar o posto de califa. E sempre acaba pasándolle algo, ele intenta atentar contra o califa para usurpar o seu posto, pero non o consegue. E lembro un capítulo en que intenta conducilo a un deserto que lle pasa con esas escaleiras, non? Que ten unha lóxica de sucesión infinita recursiva. Entón, hai constantemente un letreiro que che di a dereita non sei onde, a esquerda non sei onde, e cando ti tomas ese camiño,
volves ao lugar onde está o letreiro. E isto ten que ver con varios labirintos de que falaremos despois. De Borges, do Zelda... E iso é unha idea que de pequeno é que me aterraba. E aínda a día de hoxe, esa idea da recursividade labiríntica, chills. Por certo, sabes que do Pasatempo só se conserva unha cuarta parte? Non sei se iso conservar é unha palabra forte, palabra, está sí, é un sí, eufemismo. sí. Pero non sei se probablemente o labirinto fose máis grande. Agora non me dou conta de Pois non se esa sabía. parte era moito máis grande, pero só se conserva unha cuarta parte, sí. Sí, porque como que lle pasa unha estrada polo medio que é nova, recentemente nova. E conectaba o labirinto coa parte superior que é así como a máis emblemática, máis bonita, máis interesante do Pasatempo, conectaba de outra maneira que hoxe xa non se conserva, eu creo eso. Xa fixeron como unha ponte por riba da carretera e tal. Sí. Un pouco pipote todo o Pasatempo, a verdade. Unha mágoa. Sí, a verdade é que sí. Pois eu tiña dúas cousiñas tamén dos comentarios sobre o tema dos labirintos. Unha é que me ten os labirintos teñenme como un pouco vibe de arenas movedizas, non? Como que me iban ser un problema moito máis gordo ao longo da vida, pero logo tampouco como que sabes, tampouco me crucei con tantos, nin me supuxeron nada de outro mundo a hora de vivir ou sobrevivir. Iso por un lado. Por outro, o primeiro laberinto que eu tiven que facer fronte xa nun termo práctico foi nas festas da Peregrina, cando se celebraban a outro lado do... Bueno, igual foron nun San Froilán, igual eu aí xa non sei, pero bueno, Barracas, non? E había como unha casa de espellos. Había unha movida de espellos onde te metías, ibas con guantes de plástico. Xa non existe esta atracción, polo menos hai anos que non a vexo en ningunha festa. Como? Sigue describindo? Non me soa de nada. No, pois era unha casa de espellos. Ti te metías, non? E había como pois centos de espellos, non? E ti ibas avanzando e custaba, non? Eu creo que en algunhas películas aparecen este tipo de atraccións. Pero eu acordo de vela, non sei se na Peregrina ou en San Froilán, pero non aseguro. E ti entrabas, poñíanche, ibas con guantes e con guantes de plástico estos da froita, non? E no pé tamén, supoño que para que, claro, evidentemente, pois non manchar non cortarte todos os espellos. Sobre todo, creo, máis ben para non manchar o percal. E acordo de pasarlo realmente mal o tema, porque eu era como moi neno, pero ao mellor os meus sentidos non estaban tan desenvolvidos e tiven que tirar da miña irmá para que me sacase dali hábilmente, non? Que ela debía de saber algo que eu non sabía. Pero isto falo, mellor tiña 3, 4 ou 5 anos, non tal. Eu non vivín esas casas de espellos, pero sí que as lembro recollidas en ficcións dos 90. Policiais todas, verdade? Non. Non? Lembro en Harry Potter, no terceiro libro, que hai un momento de fuxida pola casa de espellos na vila, e tamén en Rini e Gaudi, en Slayers, non sei se o lembrades, hai un capítulo en que van por unha sala de espellos e están pelexando contra alguén. Non lembro nada da trama en xeral de Slayers, pero si esa imaxe, porque efectivamente as casas de espellos son terroríficas. E deben estar en bastantes produtos ficcionais, porque sí que teño esta idea da persecución por unha casa de espellos. Non sei se tedes aí grabado. Teño totalmente asociado a un xénero das películas policíacas. Como que en determinado momento o asasino se mete na casa do espello e trolea o policía que o está perseguindo. A ver, iso tamén é unha escena así como moi prototípica, pero, por exemplo, en Elric de Melniboné tamén sae o Achégate da un casa pouquiño, de Alba, que non sei se espellos, de verdade. O micro, digo. en Elric de Melniboné tamén sae o da casa de espellos. Sí? Sí, dende logo o de, bueno, distintos... sí que aparece como un escenario así de loita e de conflicto, non? E de confusión. E en Slayers eu creo que sae nun episodio que é como unha especie de... non é episodio homenaxe, é sátira, máis ben de varios, de Sailor Moon, de Alicia no País das Maravillas, o sea, tamén é nese contexto de feria que di Charlie e de xogo, de métenos aí e ao final é todo unha broma, se non recordo mal.
que hai moitos anos que non vexo a serie, pero eu creo que era nese episodio creo que era algo así, que incluso os protagonistas ían disfrazados e Ujú. todo. Pero sí, esteas así de loitas en casas de espellos, con Pois estructura labiríntica, unha chea delas. sí, é casi un tropo así, unha especie Mm, de cliché, ¿no? En certos casos, como podía ser. Creo que hasta John Wick, non? Creo que hai un momento en algunha película que loita algo Sí? parecido. A mí, eu creo que sí. Se non é John Wick é algo moi semellante, pero eu sí que teño visto escenas deste de pelexas bestiais entre espellos e tal e cual. Eu non Sí, pelexei, sí que simplemente ten din. unha escena, Eu creo que o Sí quitaron que porque ten unha simplemente escena, a sí. gracia deste asunto, creo que quitaron as transaccións, era darte de hostias contra os espellos, quero dicir, non. Non había, claro, non había ningunha graza, máis aló de penso que por aquí, pum, e dabas, sabes, coa cabeza, non? Non había outro, non había máis que iso. Entón supoño que os quitaron, non? E xa digo, pensei que iba a ser un problema moito maior, na miña vida o tema dos labirintos. Pensé. Hai un en Pontevedra, hai un labirinto que me parece moito chamalo. O sea, a xente o chama labirinto, está na Illa das Esculturas, Illa do Cobo. A xente o chama labirinto, oficialmente o labirinto, pero en realidade é unha espiral cara adentro. O sea, non hai posibilidade de perderse. Simplemente ti percorres, te vas entrando e chegas ao centro, non? Do tal, e logo saes. Non ten graza tampouco. O sea, non Gústame isto para a definición, Necesitas pero poder perderte para que sexa un labarinto. Gústame pois iso. é interesante, logo podemos falar diso, pero xa digo, este non ten moito aló. E nada, feito o tema xa sabedes, das primeiras veces, imos pasar a definir a movida, así que dentro trompetas. E xa de volta, creo que convén darlle a palabra a nosa querida Alba para que nos conte pois un pouquiño, como a sempre, como manda a tradición, pois que é un labirinto ou polo menos que podemos achegar de primeira sobre a definición de labirinto. Pois vos contar un pouquiño o que fun atopando. A ver, o termo labirinto procede do grego labirintos e describe unha estrutura con forma de nó espiral cun só camiño de saída. A diferenza dos labirintos máis modernos, que Mm. seguramente son os que temos na cabeza, que presentan múltiples vías entrelazadas. Noutras palabras, na súa orixe, os labirintos estaban constituídos por un único camiño que ia dando voltas sobre sí mesmo, mentres que os actuais poden ter moitos camiños. Así, diferenciamos entre labirintos unicursais, nos que hai un único camiño, no que aínda que as sinuosidades prolonguen a distancia entre o punto de partida e o centro, resulta imposible perderse. Nos multicursais, un camiño convértese rapidamente mediante a ramificación aleatoria de vías en moitos camiños e neste tipo de labirinto todo está pensado para producir confusión no camiñante e impedir que acade a súa meta, se é que a hai. Non hai ritmo, non hai pauta e non hai un patrón observable. Un labirinto unicursal de primeiras supón un reto menor que un multicursal. Neste último, as múltiples seleccións dependen únicamente da vontade individual e poden resultar perigosas. A decisión persoal exixe unha elevada capacidade intelectual para superar as probas. E o labirinto multicursal implica total responsabilidade polo destino propio. Non obstante, non hai que esquecer que tamén pode haber un guía que pode asumir moitas formas. Disto falaremos despois. Ambos os dous tipos de labirinto baséanse no concepto de camiño tortuoso, non? De menor ou maior complexidade, que exixe Mm. facer eleccións, porque nos labirintos unicursais pode haber obstáculos que inmobilicen ao camiñante. E na Idade Media era unha metáfora isto do camiño de Cristo, o labirinto. Os labirintos posúen un significado ritual, serven de protección contra os poderes sobrenaturais e como camiño iniciático que o morto debe seguir para acadar o mundo dos espíritus. Isto na lírica profana, ímolo dicir así, na lírica relixiosa, pois o camiño de Cristo. Andar por un labirinto non implica ir nunha dirección en particular e o seu destino tampouco pode ser localizado cunha brúxula. O labirinto pode servir para atopar o camiño espiritual ao arredar a persoa do tempo e do espazo liñal, que é basicamente o que se procura con esa estrutura. E a medida que a persoa viaxa a través do labirinto, pódese sentir cada vez máis perdida con respecto ao mundo exterior, pero descubrir o seu mundo interior, o seu camiño Oh, espiritual, claro, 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 o claro. seu destino
Chan, chan, chan. E unha anécdota que vos quero contar. A ver, o labirinto máis antigo que se coñece, polo que estiven mirando, é o recinto dun templo exipcio que forma parte dun complexo de pirámides. Agora non se conserva, pero sí que se conservan escritos sobre el. Comprendía unha serie de patios e foi construído en Jawara polo faraón Amenemat III Bueno, da bueno. terceiro da A 12ª ver. dinastía durante o Imperio Medio. Bueno, basicamente, do 2040 antes de Cristo, pode datar entre o 2040 e o 1782 antes de Cristo. E basicamente era un complexo funerario de 42 salas, que era o número de provincias ou nomos exipcios e dos xuíces que deliberaban sobre o destino da alma, xunto cos deuses Osiris, Tot, Anubis e Mat, no xuízo final no Salón da Verdade. Entón, estaba construído para guiar o defunto a través do traxecto como se recolle na pasaxe dos textos das pirámides, nos textos dos sarcófagos ou no libro dos mortos, para acadar o estado de iluminación. Ese sería como o significado simbólico do labirinto. Que guapo. E de feito a palabra labirinto, a palabra grega derivaría da primeira denominación exipcia, que non teño aquí anotada, pero basicamente quería dicir construción ao lado do río, ao lado do lago, porque esta construción da que vos falo estaba ao lado dun lago. A E da basicamente, pois a do iso, faraón. camiño espiritual, sí. Estaba ao lado Ostras. dun lago, non sei de que lago agora mesmo, pero estaba ao lado dun lago. Entón, segmentado era unha forma parecida na que despois daría labirintos, do grego. Que E, interesante, Que pois sí. interesante Das esta idea da no, daciños, porque Guillermo. no, está claro, a ver, que sempre funciona así, no? Sempre nos tiras bolas, temos, o sea, pero é verdade que eu estaba, sabes, levamos unhas semanas en realidade pensando no tema dos labirintos e non pensara para nada nas pirámides, na dos faraóns. A ver, eu tampouco, Eh, pero velo pareceume moi curioso, entón sí que quixen anotalo. pero está moi guai porque de alguma maneira conecta co que falábamos do pasatempo. Quer dicir, son ese tipo de construccións que son, ao mesmo tempo, teñen unha finalidade ritualística, pero que son como de entretemento, de alguna maneira. O sea, non de entretemento, ¿no? Pero no que hai como unha especie de espacialidade guiada para transmitir unha idea, ¿no? E por eso, o sea, o característico do labirinto respecto de perderse no bosque é que hai alguén que o deseña e que está buscando transmitirte unha idea co espacio deseñado, sabes? Que é un percurso provocado. É dicir, Unha parque de atraccións, ¿no? perdón, claro, entón por saber e por intentar pechar, o sea, para ti ten que haber unha intencionalidade clara, o sea, o labirinto é unha creación. Sí. É que, claro, porque senón é a natureza, non? É como perderse no monte. Non é un labirinto Claro, perderse no pero, monte. por exemplo, non? pensaba eu, non? Creo, non está aí apuntado, pero sí que lembrei agora, non? Que no Señor dos Anéis, a parte de Frodo Mm. e Sam, non? Como que eles falaban dun labirinto, non? Como se chamaba o sitio? As colinas estas onde Gollum consigue sacalos, eles estaban moi perdidos e comentaban que claramente O era un labirinto. sendeiro Os dos túmulos. mortos. Sí, os túmulos. No, as quebradas dos túmulos saen ao principio, aí aínda non Mm. están con Gollum. Despois é o O sendeiros da dos Terra dos mortos. Sí, Mortos. é xusto antes Efectivamente. xusto antes Xusto antes de Mordor. deste, sí. Sí. Que eles falaban de que estaban atrapados ali, que non daban salido, que lles costaba moitísimo avanzar porque non atopaban nunca o camiño entre esta. Quero dicir, non sei, Antes de chegar á porta negra, antes de que chegar Mm. a despois van por como se llama? A Ciénaga en galego, o Cenagal dos Mortos eso, este. sí, Pero o vaya, quero Cenagal. Claro, dicir, pero no, sí. o que quero dicir, non creo que iso fose nada creado, bueno, polos deuses, supoño, non sei, do Señor dos Anéis, pero sí que creo que parecía que había como algo máxico en sí mismo que non os deixaba avanzar, quero dicir, se non coñecías o camiño, non? Non sei como explicar se iso é un labirinto ou non. O sea, parece un labirinto Claro, pero semimáxico, un labirinto, unha experiencia labiríntica, non? Sí, porque esa é un pouco a idea, ¿no? Porque aínda que apareza como parte do mundo, narratolóxicamente en realidade era o labirinto posto na porta de Mordor que o facía máis difícil aínda entrar, ¿no? Aínda que non fose deseñado per se por Sauron, dentro da narrativa deles, era como se tivesen que desentrañar a maneira de poder entrar en Mordor, ¿no? Nese sentido era unha proba tamén. É que aquí hai tres cousas, Sí. realmente, penso eu.
Ou sexa, non realmente, porque non é que eu insinúe que estades confundindo tres temas, é que hai tres temas que me saltan do que dicides, non? Primeiro, que creo que en xeral, neste momento, falando un pouco meta sobre o podcast, sempre temos o debate clásico dos universais frente ao nominalismo, que Alba sostén que existe un universal, unha idea, é dicir, o laberinto é o que é, fronte ao resto que dicimos o laberinto é unha convención, son así posmodernos, bueno, un laberinto pode ser o teu baño, se te desorientas, non? E por iso precisades a Alba. Se o fontanero deseñou o baño para que te perdes. Claro, a fontanería dun edificio é un laberinto. Ben, eu digo isto, marco este debate, porque creo que é interesante ver que hai dúas posturas e explicitar que eu vou votar por nominalista sen isto implicado un debate, porque logo acabamos sempre. Entón, hai dúas tradicións teóricas e está ben, pluralismo epistemolóxico. Pero eu estaba vendo un fío que non pensara previamente nas cousas que foron saindo desde a definición de Alba e as vosas intervencións, que é a cuestión da subterraneidade, digamos. Varios dos laberintos de que falastes son subterráneos, porque se non me trabuco o rodicio do último do que tú estabas a falar é onde está a araña, por exemplo, non? Realmente non, é como unha especie de val previo no que tes que ir como navegando unha ciénaga. É a lameira esta, bueno, é a lameira dos mortos. No, pero non é... Vale. É que tampouco é a De lameira. onde, a ver, na peli hai unha estea moi visual, o que Gollum saca a Frodo cae mirando un dos mortos. Eu entendo que dicides iso e a previa a iso. Eu tamén estaba pensando niso, non sei se... O sea, Pero sí, é o o sea, anterior. despois ten razón Pablo, está o labirinto de Ella la araña, sí. Non, eu penso que Charlie fala na primeira parte cando caen nun enterramento, o sea, é unha zona de túmulo, de enterramentos, e entran nunha especie de vivenda de mortos que son labirínticos, que é basicamente... Pero aí non está Gollum, eso é na comunidade do Anel. Mira, aquí o teño, perdón, teño fichado, que teño que buscalo, perdón. Non, eu falaba de, ten un nome que se chama Emmin Muil, que son unhas colinas ficticias antes de chegar á Cénaga dos Mortos, vale? Estes Emmin Muil son como falan, eu creo que Tolkien describía como un paisaxe moi abrupto, con onde as pedras eran cortantes, onde realmente eles estaban moi perdidos, de que veían Mordor, pero por algún motivo non conseguían chegar, non conseguían pasar non podían pasar este tramo de montaña, por algún motivo que eles non entendían tampouco. Ata que sí, Gollum os asalta, eles consiguen inmobilizalo e Gollum utilizano de guía para salir de Emmin Muil e chegar á Ciénaga, este Cenagal dos Mortos. E aí sí... Que cando atan... Sí, que cando atan coa corda élfica esta. Sí, exacto. Pero xa está, sen máis, non quero que teña maior... Eu sí que quería apuntar para a cuestión do subterráneo, porque o que me viña á cabeza era a idea das covas dos mouros, non? E iso facíame pensar nunha cuestión que é... Que guapo. Como aparece a posibilidade cognitiva de pensar un labirinto, non? Porque na maior parte da historia humana non hai ningunha edificación, xa non é que non haxe ningunha edificación semellante, é que a posibilidade de construir non está aí, non? Eu imagino unha sociedade nómade ou unha sociedade campesiña tradicional, pensar nunha edificación deliberadamente confusa, con reviravoltas, tal, é inaccesible. Só a aristocracia pode pensar un labirinto, porque é a única que ten capacidade para leválo a cabo e que pensa as edificacións a grande escala e desde arriba, pensando na súa planta, tal, fai falla un desenvolvemento arquitectónico moi grande. E iso explica por que as pirámides son o primeiro exemplo que pensamos, ou o caso da sociedade minoica e todo isto, non? Entón, eu pensaba... É interesante, todo isto que apuntas. Sí. Que tal vez a única maneira en que unha sociedade campesiña ou nómade, ou, en fin, unha sociedade, digamos, máis... non sei cal pode ser a palabra non biesada neste caso, pero unha sociedade máis tradicional, a única maneira que pode pensar niso é de maneira subterránea, como as covas das toupas, como as raiceiras dos centos, ese iba a ser meu apunte. Verdadeiramente.
É que os túneis son hai aquí un punto, por exemplo, isto non sei ata que punto de interpretación miña, vale? Pero vou na soltar, porque se non é vero, é ben trovato e punto. Pero, sabedes os petróglifos que hai en varios sitios en Galicia? A mí me parece evidente que son, o sea, é como unha especie de metáfora dun mapa. O sea, é como porque ademais están en sitios onde non ten por que necesariamente haber poboacións, ou non está demostrado que haxa poboacións en moitas ocasións, senón simplemente son pedras no alto dun outeiro que teñen unha especie de mapa debuxado raro con forma de labiríntica. E para min é unha metáfora desa idea que di Pablo, de que debaixo destas pedras hai unhas covas complexísimas e esta é unha especie de idea mapal, non? Como de, cuidado, aquí hai unhas covas moi complicadas ou algo así. Teño dúas takes aí. E é que me parece que eso é o que representa o labirinto natural é a cova onde non ves un carallo, onde se te perdes igual non saes. Ese é verdadeiramente o labirinto natural, máis que o bosque, probablemente. Sí, o sea, estou de acordo, teño iso, dúas takes que van para dous lados. Por un lado, eu fui un alumno, non sei, claro, da USC, igual a Alba tamén foi alumna del, de Víctor Longa, un profesor de lingüística da USC, e lembro Sí. que o ano que foi profe meu estaba traballando sobre a capacidade cognitiva dos animais en comparación cos humanos e cos neandertais. Conta de que ven. que nos ensinou ese ano moitas gravuras feitas por neandertais en superficies, pois poñamos madeira e tal, non? El usaba unha técnica que consistía en, a través da forma das propias gravuras, establecer a capacidade cognitiva do animal en cuestión para ver a súa intelixencia, non? Por que conto isto? Porque todos os debuxos de neandertais eran unha especie de dameiros, como redes, como liñas que se cruzan e van formando un taboleiro, non? En relación á explicación de por que facían isto, un debuxo tan sinxelo, a explicación máis plausíbel, ou que eu creo lembrar que lle parecía máis plausíbel, era simplemente porque dá pracer debuxar patróns, non? Agri. Eu estou É con verdade iso. que hai outros animais Bueno, non me estades vendo, pero eu sempre estou grabando o podcast cun caderno de dibuixo garabatos, vale? Claro. Ese é o motivo de debuxar pollas no teu caderno mentres estás no Insti. Bueno, aparte de que hai un tema de concentración aí, outro día, de feito, lía un artigo sobre isto, sobre como, en fin, facer unha actividade de pouca carga cognitiva axuda a potenciar aquela en que estás metido. Mas, en fin, que é divertido en sí debuxar labirintos. Eu penso que os petróglifos non deixan de ser isto, de ser unha polla dibuxada nun caderno. Sí. Moi probablemente. Estou 100% de acordo. Estou 100% de acordo, pero que ademais non sei, o sea, porque eso me valería. Pasa que quizáis aquí hai un elemento tamén de estadística, pero me valería se aparecen en calquera sitio, pero os petróleos que case sempre aparecen como nas partes altas dos penedos, sabes? Como, por que vas a dibuixar a polla no sitio máis incómodo de ir, sabes? Non sei, hai unha cousa aí a maiores, eu creo. Queres que che conte onde teño visto eu debuxar pollas os meus alumnos? Porque podería sorprender. Pode ser. En todo caso, quería apuntar que o que dis sobre a cuestión subterránea, as tumbas, é fundamental. Estaba pensando no concepto do Sheol, non? Que é a idea primitiva da cultura xudea do inferno, que sería basicamente un almacén de mortos onde están organizados os devanceiros debaixo da terra, non? O inferno como un lugar moi físico que case un repositorio. En ese sentido, daría para pensar o surximento do labirinto como idea posível en termos de logística, de como encaixo eu todos os mortos que lle estamos dando á terra, porque son moitísimos. Que tens que facer? Corredores complicados, non? Entón, hai un rollo como de mentalidade Amazon das poboacións xudeías en relación ao enterramento dos seus devanceiros. Que ademais hai, estaba pensando agora,
hai outro elemento natural co que garda isto claramente a relación, que son os formigueiros. Se algunha vez fuchedes polo monte e levantades un formigueiro, toda a arquitectura do formigueiro é moi anterior á nosa arquitectura humana, pero sí ten toda esa pinta de complexidade laberíntica e é como visualizable. O sea, levantas este penedo debaixo de un formigueiro con toda a pinta de laberinto, sabes? E eu creo que a mí me parecen fascinantes os labirintos, me parece como unha cousa moi humana, non penso que sexa nada estrictamente moderno esa fascinación. E sobre isto... Sí, perdón. No, Sí, senón, Si iba, queres senón, contestar. iba a dar paso a sección, pero por eso digo, se queredes pechamos con esta reflexión. Sí. Unha última, porque viña unha conto de algo que comentamos ao principio. Sobre o tema de se poden ser naturais ou teñen que ser construídos. Sempre te iba a apuntar que unha das miñas primeiras experiencias con labirintos nos videoxogos foi, seguro que o recordades, o Bosque Kokiri no Zelda, no Ocarina of Time, no que, bueno, é como o primeiro puzzle que ten o xogo prácticamente, non? Tes que sair da aldea na que viviches toda a vida como un neno e tes que atravesar como supostamente atravesas un bosque, non? E eu recordo xogar o xogo, que me estaba flipando, me estaba volvendo loco, pero recordo pensar, isto non ten para nada pinta de bosque. Sabes? Porque a forma en que deseñan esa fase como un laberinto é como se fosen diferentes estancias a través de unha especie de túnel. E iso non conecta nada coa miña experiencia de andar polo bosque. Quer dicir, parecía feito por alguén para que te perdeses. O sea, mentras os xogabas, parecía haber unha vontade humana ou unha vontade intelectiva que pretendía que te perdeses e non era un bosque natural. E iso é exactamente o que diferencia para min a idea do labirinto da idea de perderse en xeral. É a vontade de que alguén quere que te perdes. E simplemente apuntaba porque era unha experiencia, dicir, non era un bosque, era un puzzle feito por un señor con forma de bosque. Sí, Lost Woods dis que Sí. está nesa celda, pero en todos os celdas hai unha Sí. versión posible. Ese lembra como particularmente perturbadora porque Pola música. a música é tremendamente Increíble. alegre e tremendamente desconcertante. Kiribiti. Mola Mal rollo, moitísimo. sí. Pero aparte diso, en función de, o sea, se faz unha determinada combinación de movementos, aparte de chegar onde tens que chegar, podes chegar a outros lugares. En unha delas é onde encontras os Skull Kids, que son, aparte do malo de Majora's Mask, son nenos que se perderon nese bosque e deviñeron unha especie de pequenos animais de madeira, Sí. conservan algo de humano, pero só queren xogar, tocar a frauta, tal. Bueno, moi perturbador, moi perturbador. Mola E iso moitísimo. iso que estades comentando pasa tamén en Pokémon, nas covas e nos bosques, porque están pensados para que penses que saibas por onde vas, pero en realidade antes de atopar a saída vas topar a todo tipo de adestradores e Xa, combatentes. que fan nesa cova, tío? Os putos adestradores O Pokémon. puto día ali perdidos. Manolo Cazabichos, Que- ¿no? Person que eres, tío. Estás todo día aí. É verdade que nos xogos de Pokémon as covas en particular te llegan a movida esta como de que caes por un burato que te leva a outro piso, sabes? Se te tens que tirar por ese burato, o sea, cosas en pes ni cabeza. Que Mola un montón. mapas de Dark Souls, que yo diga. Xa. Este volcán dentro deste castelo. Pero logo unha... Sí, está guai. Dalle aí, sin problema. Había... Logo quería falar dos Dark Souls, pero primeiro vamos dar paso, se queredes, a Afondando no Pozo. Sí. Sí, pois eso, vamos falar diso. Afondando no Pozo, veña. Quedaba Alba aí falando e vou a dar a palabra a ela, porque creo que un dos primeiros labirintos que nos poderon vir á cabeza se buscamos na fantasía, nas bellas historias, pode ser o relacionado co labirinto de Creta, non, Alba? Sí, a ver, eu creo que hai que empezar por ese, non? Porque é o labirinto, eu creo que o máis famoso, tanto a nivel de mitoloxía, despois haberá tamén a nivel literario, a nivel de películas, etcétera, todo parte do labirinto de Creta, non? Da mitoloxía grega. Sí. É o que dá lugar ao mito de Dédalo e Ícaro, o mito de Teseo, o do fío de Ariadna e do Minotauro. Todo isto xira arredor dese mesmo labirinto. Vou explicar moi rápido a historia.
Este labirinto pois, foi diseñado por Dédalo para o rei Minos de Nosos para pechar nelo o metouro coñecido como Minotauro. Cando Minos competía cos seus irmáns polo trono da illa, pois pregoulle a Poseidón por un touro branco como sinal de bendición, aval, etc. Minos debía sacrificalo, pero quedou fascinado coa besta, entón sacrificou un dos seus de menor calidade e Poseidón pois enfadouse moito e fixo que a muller de Minos, Pasífae, se namorase do touro. E desa unión naceu o Minotauro, non? Que comía carne humana e non se podía dominar. Entón o rei pídelle ao arquitecto Dédalo que construa o labirinto para pechar o monstro. Aí ven un dos significados simbólicos do labirinto, que é pechar o pecado. En fin, que sería o que encarnaría o Minotauro e ademais sería un significado que adoptaría a relixión católica tamén. E para alimentar o Minotauro, Minos imponlle unha taxa á cidade de Atenas de 7 mozos e mozas para ser conducidos ao labirinto. E o labirinto era tan complexo que o propio Dédalo apenas podía circular por el, pero conseguiu saír. Entón Minos decidiu encarceralo a el e ao seu fillo Ícaro nunha torre para impedirlles revelar o segredo da súa estrutura. A partir de aquí, pois xa o mito de Ícaro e Dédalo, de como conseguen saír, etc. Pero nós seguimos co labirinto. Atenas enviaba todos os anos 14 persoas ata que decidiu ir Teseo, que era fillo do rei, e rematar con esa ignominia. E cando chega a Creta, a Ariadna, a filla de Minos, namórase del e, sen que ninguén o saiba, dalle unha espada e un novelo para que ate un cabo na entrada do labirinto e que o fose desenvolvendo a medida que se adentrase nel. E cando mate o Minotauro, podería atopar o camiño de regreso. E así foi. E estas historias parece ser que se poden referir ao labirinto do Palacio de Nosos, que non se sabe se existiu ou non. Hai xente que defende que sí, outros que defenden que non, que están as ruínas, que non sei que. Entón, pois, podería incluso estar baseado nun espazo real. E en calquera caso, o labirinto nestas historias interprétase por diferentes estudosos como un símbolo de atopar o destino, non? Teseo sae dele e convírtese en rei. É como un Bildungsroman concentrado. Ti pasas polo labirinto e o que che acontece nel é o Bildungsroman, non? Pasas de neno a adulto e trátase do crecemento e incluso da reencarnación, que isto volveríanos a situar no templo faraónico, que basicamente sería ese percorrido espiritual a outra vida ou a reencarnación espiritual. A metáfora da consciencia e da identidade tamén podería ser, da búsqueda do coñecemento. Como vos dicía antes, tamén é o lugar onde se encerra o pecado e mesmo onde se contén e se vence e permite, no fin de contas, descubrir a natureza da persoa que o atravesa e o seu propósito no mundo. E hai, un mogollón de historias e unha morea de películas inspiradas neste mito, non? Eu atopei varias, que seguro que non sei se coñecedes ou non, eu algunhas non as coñecía. Hai unha película italiana do monstro de Quereta, de 1960, dirixida por Silvio Amadio, que pretende ser especialmente fiel, pretende ser así como un drama, pero pretende ser fiel ao mito grego. Despois está Minotaur, do 2006, dirixida por Jonathan English, e protagonizada por Tom Hardy, o que fai de Venom. É un rollo de terror, porque claro, van entrando no labirinto, van morrendo un a un, vense negros para matar o Minotauro, a maneira de matar o Minotauro tamén, aí a cuestión do fío da Ariadna perdese un pouco, pero a maneira de matar o Minotauro, bueno, pois esta exploración do terror é un pouco gore. Non, pero é co seu propio corno, bueno, que lle dá moito traballo e que é unha cousa tipo Alien, pero de terror, non? Que os vai matando un a un polo labirinto, que vai separando o grupo. Sí, Un slasher con Minotauro, tío. Está guapo, en realidade. E despois está, non sei, estas non as vin, pero sí que vin a película Immortals, porque o protagonista é Henry Cavill, e eu teño un crush moi potente con Henry Cavill. Entón, bueno, basicamente é unha película para ver a Henry Cavill facendo de Henry Cavill, e o guapo que é Henry Cavill, pero sí, nunha parte da película mata o Minotauro, que basicamente é un home cun montón de arames na cabeza con forma de touro e que está aí metido no labirinto. Sí, sí. E é como... Que mierda. É a súa reencarnación como Deus ao final, pero sí, é unha peli como moi de veña, vamos poñer xente guapa e xa está.
Esas interpretacións E psicoloxizantes dos mitos que me bajonan, que flipes. efectivamente, e aparte Sí. o rollo de os guapos son os bos, os feos son os malos, este tipo de cosas. Normal, como ten que ser. E despois está tamén a peli de Inception, Espera, o vamos. Origen, Imos por partes. de Christopher Nolan, Imos por que tamén partes. está baseada nese mito. Logo falaremos, Sí, creo, sí, de perdón. Inception. Antes de nada, creo que se falou moi pouco neste podcast en xeral de Xena e de Hércules, das series dos 90 que botaban. Falamos bastante, en realidad. Eu creo que non se falou o Falamos bastante. suficiente. Pero, total, hai un... Disappointment! Disappointed. Hai... Hostia. É verdad. Dos meu top 5 mellores momentos dende que facemos o Baleiro, o Disappointed. Pero bueno, se alguén está de acordo que o comente, por favor. Total, que había un episodio especial que era un OVA, vale, porque non era nin sequera un episodio dentro da serie, senón que era un OVA, non, unha película dentro da serie dedicada a este mito, non, o do Minotauro e bla bla bla, e como Hércules pois entraba, non, cargabase toda a mitoloxía, non importa, pero entraba Hércules aí e iba a plantarlle fronte a este Minotauro, pero ademais o curioso que falaba de antes do terror é que este episodio, cando vin de pequeno, non me pareceu o típico episodio de aventuras, senón que se volvía super tétrico, bastante terrorífico, non? Porque o Minotauro mataba a peña, bastante gore para o que viña sendo a serie, non o podías ver ata o final, non? A súa forma se era de verdade un monstruo, se non, se tal. Rozaba eso, xa digo, como unha conversión do xénero de aventuras ao xénero de terror, e fíxome gracia que existirase pois unha peli de terror nese sentido. E andaba por aí, podedes ver, busquei en YouTube, se buscades Hércules TV serie Minotaur, aparece o spot, o adianto, o tráiler, como queramos chamalo, deste episodio, deste OVA. Así como... Que guai. Como dato. É que préstase ao terror, é verdade. A verdade que sí que non o pensara como tal, pero como que o propio laberinto préstase ao terror, e case todas as pelis modernas de terror así un pouco secuencial teñen como estructura de labirinto, se pensas, non? Mencionaba Alba Alien, pero Alien é tal cual, un laberinto de Minotauro, non? Estás encerrado nesta nave e vas pasando polos diferentes espacios e está o Minotauro en cada esquina. Está guapo. Eu, de feito, un tipo de espazo que ligo un pouco o terror. Non sei por qué, igual por isto que vos digo de que cando era pequeno era particularmente temeroso dos labirintos, mas lembro un momento, joder, que me quedou super grabado cando estaba na carreira, que vin Inland Empire, non sei se a vistes, a peli de Lynch. Sí. Sí, creo que é a súa última longametraxe, non estou certo. Pero, bon, é unha peli moi difícil de resumir, non sei se fai moito sentido, mas por dar un pouco de coordenadas, é unha actriz que é convocada para gravar unha película e comeza a mesturar os planos ficcionais, non? É dicir, non sabe cando está dentro da película que está grabando, cando está vivindo a súa vida ou incluso outras historias que non son a súa. Entón, hai varios momentos en que atravesa portas, tipo a porta da túa casa, a porta dun dormitorio, e dá a espazos que non deberían estar aí. Que guapo. Entón, ao terror e a frustración diso, que realmente é un mecanismo típico dos labirintos, non? É moi grande. É tan grande que eu lembro estar vendo esa peli no meu cuarto, daquela vivía na rúa de San Pedro, e non me atrever a abrir a porta do meu cuarto, porque digo, hostia, como abra e de un lugar que non debe dar, E sobre este tema, xustamente, hai un romance que foi bastante coñecido na década pasada, non sei se tedes en mente, que se chama A Casa de Follas, de Mark A Casa das Follas, sí, House of Leaves. Que eu non acabei, a verdade, porque me parece que ten un defecto moi típico, certa novelística norteamericana, herdeira de Foster Wallace, que é, bueno, mucho texto, básicamente. Está un pouco namorada de si mesma esa novela, do gimmick, non? Sí, sen moitos motivos, non? É unha novela en que hai dúas tramas,
ligadas por un rollo dun manuscrito encontrado, unha é a historia dun tatuador que encontra este manuscrito, que lle van pasando cousas malas. Eu borraría toda esa parte, é irrelevante. E logo hai unha historia moito máis interesante que é o core de House of Leaves, que é a historia dunha casa abandonada, típica casa de fantasmas da ficción estadounidense, que ten a propiedade de que o seu fantasma é o propio espazo, porque as dimensións externas e internas non se corresponden. Por fora é unha casa de dimensións normais, mais por dentro é potencialmente infinita. E Como a para intentar TARDIS. percorrela e entendela, contratan a unha equipa de espeleólogos, non? Entón van cunha corda, como Ariadna, e van movéndose polos salóns intentando entender que carallo é ese lugar. Eu non sei que carallo é ese lugar, non cheguei a terminala. O concepto estábame gustando moitísimo, e aparte é un concepto que se acaba aplicando á propia escrita, o texto comeza a dar voltas sobre si mesmo, a facerse labiríntico. É interesante como proxecto, en fin, Sí. tamén tipográfico. Pero é moi A ver, guai, a idea é potente. iso que explicas pasa tamén en Hill House, de Shirley Jackson, que tamén é unha casa tan labiríntica, concentrada sobre si mesma, que tamén funciona así como labirinto. De feito, eu podo vos contar unha anécdota sobre a traducción, que cando revisei a traducción dixenlle ao traductor: mira, no orixinal aparecen 4 cuartos e ti aquí traduciches 3 nada máis. E díxome el sí, porque realmente ela estáse referindo ao mesmo cuarto con 2 nomes. E eu xa, pero ela estáse referindo adrede ao mesmo cuarto con 2 nomes porque quere que o lector se perda na casa tamén. Entón chámalle gabinete, chámalle camerino a eses dous cuartos que en realidade son o mesmo cuarto, porque ela está buscando confundir ao lector porque van os protagonistas pasando a diferentes cuartos, que ademais ela explica que a casa ten unha inclinación e por iso se pechan as portas, entón é tamén esta dinámica de pechado e sen luz e cuartos interiores e máis cuartos concéntricos, entón ao final dá esa sensación de labirinto. E despois eu tamén quería, nesa mesma liña tamén está a peli do Labirinto de 1900, bueno, é unha peli de 1953 que está baseada nun relato de Lovecraft, de Cameron Menzies, e tamén ten está nesta liña do terror gótico, de que tamén hai unha casa na que arredor pois hai un labirinto e a película está construída con base na figura do labirinto que aparece ao principio, aparece pechado tamén é moi simbólico e a nivel visual. E despois a peli unha na que tamén me gustaría resaltar así nesta dinámica do terror, a adaptación de Kubrick do Resplandor, da Tal novela cual. de Stephen King, non? Tal Aquí cual. hai unha anécdota que contar que, segundo a obra de Stephen King, hai un momento no que os animais cobran vida, pero claro, os efectos especiais daquela época non facían iso crible. Entón Kubrick a decisión que toma é rodar unha escea cun labirinto no xardín coas sebes do hotel Overlook aí, bueno, roda unha persecución e amósanos que como prota está completamente tolísimo, non? Consiguen, eu creo que esa foi unha grandísima idea de Kubrick, o de conseguir ese efecto. Absolutamente, Despois xa Logo, podemos entrar tiña noutros tiña aí algo anotado, non? Logo isto xusto ese exemplo, non? De converter lugares que en principio non son labirintos, non se comportan como tal, ata que sí que se ve, non? Como no Resplandor os corredores do hotel. Hotel, sí. Que ademais eu sempre dixen que unha película, pasar de terror, é super luminosa, porque non fallan as luces do hotel, non é que se poña oscuro, sabes? Agora sería o típico, vamos a escurecer as imaxes que gravou Kubrick son super luminosas. Sempre me chamou a atención, vaya, o ben iluminado que están eses corredores e o medo que dá pola súa repetición, por todos estes que E en falábamos. cambio fora do hotel, si hai moitas escenas oscuras. Quer dicir, produces unha inversión. Sí. Como que o lugar terrorífico está cheo de luz e onde poderías ir para escapar está oscuro. A ver, Entendo. eu douvos a miña teoría sobre iso, que vendo un pouco de ler a obra de Stephen King. A ver, Stephen King, bueno, para min é un autor ao que me achego así con certo prexuízo,
que ao final o que descubrín nel é que, para ben, que ten unha dimensión social do terror que non teñen outros autores. Shirley Jackson, por exemplo, non a ten, é o terror individual psicolóxico que de repente a protagonista está absolutamente tarada e a maxia da novela é que ti non sabes cando pasou iso. Sabes que nun momento dado que está absolutamente tarada, pero podería che pasar a ti. Pero en Stephen King é ese terror social e que no fondo é unha crítica de esquerdas a que está desenvolvendo, entón a mí eso gustoume moitísimo. Eu o Resplandor non, sí que vin a peli de Kubrick, pero non o sea, aínda lin a novela, pero eu creo que van todas na mesma liña. Aí Stephen King onde pon o foco é nas vergonzas da sociedade americana. Entón Que esa guai. parte aparece iluminada e a parte que non a marxe desas vergoñas, porque, por exemplo, en Salem Slot, que xo veredes cando saia en galego, tamén o que hai é unha epidemia de vampirismo. Pero ti vas lendo a novela e a novela é o pobo de Salem Slot que está absolutamente corrompido absolutamente corrompido a nivel social. E el pon o foco moito niso. Entón eu creo que Kubrick aí sí que soubo interpretar ben de a parte social, que é a que transcorre no hotel, eso ten que estar iluminadísimo porque a podremia está toda aquí. Estaba pensando que... Ten... Desculpa, Alba. Non, era iso. Ia dicir que hai dous fíos que podemos entrelazar de novo, porque estamos a falar de labirintos como forma de terror e do catálogo de Odisea. Por suposto. Sabedes que este podcast é propaganda, non? Total. Non estamos opinando realmente. Total. En fin, Efectivamente, está todo estamos- pensado. está todo financiado. Pois as tumbas de Atuán de Cal Guin. Ah, Tal cual, efectivamente. Tal Buah. cual, tal cual. Ah, tal pero cual. vai haber un especial sobre iso. Pero tes razón, tes razón. Pois Tes sí, razón. é un exemplo de labirinto terrorífico, en que o Escuros, fundamental en é a luz, escuridade, sí. efectivamente, que é unha idea moi evidente, pero pouco explotada realmente nos labirintos, que adoitan ser lugares en que a luz non é un problema. Eu penso que sobre todo porque Tal se cual. non houbese luz no labirinto, sería excesivamente labiríntico. Non hai pé a perderse. Pérdeste desde o momento mesmo de entrar, non? No segundo cero estás perdido xa, sei a verdad. Non hai moito Bildus Roman aí. Claro, eu non coñezo ningunha trama de alguén que ten un labirinto cos ollos vendados, e como, a ver, dalle unha oportunidade. Está guapo, Está guapo. Hai que a premisa da memoria como único mecanismo de Sí, a ver, é que é de orientación estaba moi guapo nese É que é libro. unha cuestión complicada, porque, a ver, as tumbas de Atoan realmente o que narra é o proceso de emancipación da muller, e o proceso de emancipación da muller, o primeiro libro é o proceso de emancipación do home, que ten lugar percorrendo todo o terramar, e o proceso de emancipación da muller é do espacio privado ao espacio público. E é un pouco que aparece simbolizado con ese labirinto. Pero non o vou desenvolver máis ata o especial terramar. En fin. Ui. Alba soltando factos, Bueno, podemos discutilo, pero non No, agora. o sea, pero estou de acordo. Teño que marchar dar clase. Pero non avises, muller. Fai a túa típica saída francesa. Exactamente. Non considero ningunha outra como válida, xa. Estaba tamén por aí anotado... Estaba por aí anotado unha película destas ardeiras directas de Show, non? E de tal, que era Cube, a súa secuela Hypercube. Que non sei se as viste destas pelis. Son malísimas, o sea, non hai que tampouco... Son malísimas. Non vamos volvernos locos, dis, ai, desta vez... Sí, da igual, son horribles, non teñen ningún... E ni sequera a idea está ben. Parece unha idea de tragaperras. Non sei. Eu creo que a idea dos cubos pode estar ben, pero que logo non é xusta cos... É que é unha mierda. A ver, vamos a seguir baixando cara... Claro, vamos a seguir baixando, non? Non a besades. É máis, omitido de que mencionei No, Cube, pero sabes por que unha merda? É interesante. Mira, no, estou de acordo. Hai algo que aprender como de aprender de Cube. Que o problema de Cube é que non hai metáfora. É literalmente sen máis. É como, sería divertido meter a esta peña Comproche, tes toda a razón. nun sitio e que tivesen que resolver por... O sea, é que non hai nada interesante. É como, vale, non sei. Ese é o motivo polo que é unha película brillante. No.
Eu creo que o brillante de Cube, película que, por certo, non vi, non teño nin idea. Que fillo de puta é, tío, que fillo. É que consegue separar o labiríntico do moral, porque a idea do labirinto é boa en sí, que isto que comentaba Alba, e que despois Guillermo retomaba do Bildung Roman, do crecemento, do labirinto como enfrontamento ao destino, os problemas de un... Nada, non. Labirinto porque é divertido, porque, joder, mola ver a xente atrapada nun puto cubo, tío. Que máis queres? Está ben así, obra mestra. No, tirando desto vou abrir o que para min é unha cousa emocionalmente moi dura, pero vamos a falar de Perdidos durante un pouco. Isto é exactamente o problema que... O sea, o mesmo problema que teño con Cube e que Pablo acaba de louvar sendo a persoa máis hipócrita do planeta. É o mesmo problema que teño con Lost e un problema que teño con unha ficción un pouco máis recente que Lost, pero que eu penso que bebe directamente dela e que penso que é interesante, pero está caendo nos mesmos pecados que todas estas obras, Sí. que é From, que non sei se a coñecedes esta serie de HBO. Eu vou na vendo... non sei se falamos xa. Vou na vendo en directo, como digo, o sea, hubo día con ela. Como Eu se tamén chama? vou- From? From, sí, como Bueno, deste. Nin ouvira falar dela, verdades? Está... From, No, iba a decir, está en HBO, non? Bueno, en Max. sí, é de HBO, sí. E logo o protagonista é o negro que estaba en Perdidos. É Era Michael de efectivamente. Perdidos, sí. Efectivamente. Michael de Perdidos, sí. Fala Que andaba ti. sempre buscando o fillo a berros. Sí, exactamente, nas primeiras temporadas máis tal. A ver, non quero resumir moito de que va, porque parte da gracia de From é descubrir de que vai, pero basicamente é unha serie de personaxes que acaban nunha especie de aparentemente pueblo de estrada que non ten nada de particular ata que chega a noite e hai algo moi particular nese pueblo, non? E non poden escapar del. Entón, ao propio pueblo e as normas que rixen o pueblo e que está claramente fora da realidade e do tempo, viran unha especie de realidade laberíntica na que eles van descubrindo cales son as normas que aparentemente aplican aquí, non? Ademais, non hai nada de metáfora de laberinto, quero dicir, non é como é como se fose un laberinto, non, literalmente un laberinto, porque hai moitas veces que acaban baixo terra por túneles perdidos, ou un tipo se cae por un sitio e acaba nunha torre da que tamén se escapa a través de túneles. Quero dicir, a metáfora do laberinto volvese moi directa e evidente. Non hai que facer moito exercicio intelectual para ver que a metáfora é que este pueblo é un laberinto do que intentan escapar, non? E adoece dos mesmos problemas que Cube e que Lost, no sentido de que eu estou empezando a sospeitar que non hai nada, sabes? Non hai Nada. Mais que non hai nada, só o misterio polo misterio, reglas random, porque como é un mundo de fantasía se poden permitir que sexan aleatorias e sen conexión particular entre elas, e é unha maneira de terte enganchado un pouco co mecanismo este propio dos laberintos que o que dicía Pablo, que como estamos nun laberinto, é normal que me caiga por aquí e aparezca noutro sitio que non garda ninguna conexión, sabes? Como, bueno, no, esa eu teño asumido. Estou moi de acordo. Fala, Pablo. Asumir que non hai nada, non? Ia dicir que estou moi de acordo porque ese é o dilema do labirinto, que é un tipo de ficción extremadamente atractiva, apetece moito facela, apetece moito consumila, pero é moi difícil, digamos, sair indemne dela, porque é moi difícil empregala para algo. Eu penso que non ten que ser empregala metaforicamente, non? Mas levala para un lugar que sexa interesante. É difícil porque é moi complexo encontrar unha saída nova, por exemplo, porque as regras do labirinto son tan particulares que cando un sai do labirinto ou a trama dá lugar a outro espazo, a propia atracción se perde. E creo que é complexo. E hai varias saídas que se me ocorren aí que teñen que ver con empregar o labirinto como unha parte e non como o centro da ficción. En ese sentido, penso que sí que ten funcionado moi ben. E ocórrenseme dous casos moi separados no tempo. Bueno, igual non tan separados no tempo, estou pensando. Por un lado, un clásico coñecido por todo o mundo, que é O nome da rosa, de Humberto Eco,
Mm, en que hai efectivamente un labirinto, non lembro moi ben a trama, igual me podes botar un cable, pero hai unha biblioteca no Sí, fondo sí, sí. do mosteiro que se ti non coñeces onde están os libros, pois pérdeste e podes morrer, non? E ten a ver este labirinto con un punto fundamental da trama que non vou destripar, em, pero en fin, é un labirinto subterráneo que está presente desde relativamente cedo na trama como un lugar misterioso ao que o protagonista non pode acceder porque lle falta a chave que lle permita saír de volta, máis que por iso mesmo exerce a súa presenza sobre a trama sen a trama se desenvolver dentro. E iso mm, está chulo. E iso acontece tamén noutro texto do que quería falar, que é Igur Nebli, de Miquel de Palol. Eu penso que xa teño falado sí, deste texto temos aquí, falado porque del, sí. é un romance que adoro. É un texto probablemente do que sexa un dos máis importantes romancistas cataláns de finais do século pasado e deste século, Miquel de Palol. E, e desenvólvese nun futuro que podería proceder da nosa sociedade, pero que está xa tan afastado que non é recoñecible, non? E hai unha sociedade de base feudal outra vez, pero un grado de desenvolvimento tecnolóxico moi avanzado, tan avanzado que xa non é moi importante, como que hai partes da sociedade que son tecnolóxicas, pero parece que se considerou que a tecnoloxía era unha moda, non é tan necesaria realmente. Igual non necesitamos tantos mecanismos, non? Entón hai como ¿Me tarxetas de estás acceso aos diciendo que la edificios. criptomoneda no sirve para nada? Ese rollo. Descubriron que a boa vida era a cabaleiresca, non? Non ese rollo de viaxar en naves espaciais, non. Entón, toda a historia vira arredor de que por algún motivo que non se comprende hai grandes labirintos sobre a Terra e cada imperio debe nomear un cabaleiro para resolver o labirinto. E non se entende moi ben por que é necesario que o cabaleiro resolva o labirinto, nin o emperador nomee un cabaleiro, pero todo o mundo entende que é algo que hai que facer. Entón, a idea do labirinto e a súa resolución é o centro da trama, pero ocupa relativamente pouco da trama, porque o importante é como este cabaleiro se forma para entrar, que é o que pasa dentro e, sobre todo, como encaixa despois a saída victoriosa do labirinto o complexo escenario xeopolítico desta altura, non? Eh, entón, creo que exemplifica ben como o labirinto ten que ser un momento da trama, un lugar que produza tensión durante toda a lectura ou o visionado, pero que non pode ocupar como espazo fundamental toda a duración, porque Mm. absorbe todo, porque é demasiado atractivo. Ou, mira, estaba pensando que unha película que fai algo parecido a iso é O laberinto do fauno, a de Guillermo del Toro. Porque o labirinto é un dos escenarios, por decirlo así. O labirinto é o escenario principal no sentido de que é onde se desenvolve a parte final da película e a parte inicial, pero despois todas as outras probas de alguma maneira son parte do labirinto do fauno, no sentido en que participan do mundo do fauno, son propostas polo fauno, pero non acontecen no labirinto, non? Como que o labirinto está reservado para outra parte da narrativa, outro sitio un lugar onde vas a ir a perderte porque é un paso para outro mundo, pero non se abusa del, por decirlo así. É como que se aproveita para facer outras probas, outros escenarios, outras cousas, e o labirinto só se volve a él nos momentos de clímax, por decirlo así. Estou de acordo. É interesante porque cando pensando en meter esta peli para o programa, decía, joder, pero en realidade que o labirinto chamas así a peli o laberinto do fauno, pero o labirinto como que, bueno, non é parte principal da narrativa. Pero probablemente está facendo algo parecido a isto. Está facendo algo parecido a isto. Como empregalo como metáfora en conxunto das probas, da complicación, do paso a outro mundo, pero non abusar das reglas intrínsecas ao labirinto, pois porque, como dis, pode dar lugar a caer sempre nos mesmos tropos de ser pouco interesante. Pode ser. A verdade é que hai moito que non vexo o labirinto do fauno, non a lembro moi ben, tal vez debería revisitala. É interesante, está guai.
Sí, lembro como interesante polo menos. E tal vez toda a relación co tema da guerra civil pilla un pouco lonxe, Sí. pero bueno. Pois estaba pensando que estamos a discutir aplica ben sobre unha serie que tal vez sexa a máis popular entre as que imos falar hoxe, que é Severance, que, que estou comezando a ver agora, levo unhas semanas vendo así, inda que teño que recoñecer que estou a desconectar un pouco. E así, por resumir un pouco a trama, por se alguén non a coñecer, vai dunha sociedade en que se inventou un mecanismo que permite desconectar, parcelar a mente humana en varias seccións, non? Entón, a empresa que patenta isto úsao para crear dúas vidas paralelas nos seus traballadores. A vida interior no traballo e a vida exterior, de tal maneira que o eu que vive, foi a súa vida, non se lembra, non sabe nada do seu traballo, e o eu que está dentro do seu traballo non ten recordos, non ten relacións exteriores e tal. Entón, aparentemente é atractivo, non? Porque ti non tes que vivir a túa parte laboral do día. Só te dedicas ao prazer, pero ten consecuencias así un pouco turbias. E o tema é que toda a trama Sí? Ah, Perdímolo. Pois ahora se poñía interesante. cortouse aí. Ahora íbamos... Joder, explicou uno e agora marchou para a parte boa. Fixo un clickbait de libro e ahora temos, sabes o de lo que pasó a continuación te sorprenderá, ¿no? Pues deixounos aí, Lo ¿no? podréis ver en el siguiente episodio de Ballet. De verdade, claro, deixounos aí coa historia. Vou... Aparte jodeunos porque nin ti nin máis eu vimos a serie, entón... Non como non podo aportar, simplemente podo, sabes, escuitamos, pero non xulgamos, sabes? Non... eu avisei no comezo deste podcast que isto ia pasar. Sí. Xa, a verdad que sí, hoxe sí, avisaches. Un desenvolvemento da propia trama. Efectivamente. Nada, non sei moi ben onde quedei, a verdade. Nada, ibas a decir o que é interesante de Severance. E o que é interesante de Severance O que é interesante de Severance é que o espazo laboral é labiríntico. Os traballadores traballan en áreas completamente desconectadas das outras, de tal maneira que se eu me dedico os datos non teño acceso onde viven, onde traballan o resto, están separadas por infinitos corredores enrevesados para que non poidan contactar entre eles, non? Para que non poidan organizarse sindicalmente, visto de maneira alegórica. Ostra. E a trama vai un pouco diso, de que os traballadores, conforme van gañando consciencia de cal é a súa situación, comezan a intentar organizarse e a entender cal é o lugar en que están. E van facendo mapas, intentando entender como funciona ese lugar, non? E a idea do labirinto está guai, o concepto está guai, pero pásalle xustamente, creo, ainda me queda bastante por ver, non acabei nin a primeira, pois pásalle xustamente isto, que xa vou notando como, conforme a idea do labirinto se vai resolvendo, non vai quedar nada. É manter unha tensión alta, pero vai acabar rompendo e non vai levar a ninguna parte. E por iso creo que vou deixar. Deixalo na parte boa, non? Deixar perdidos na tempada 3, que tal cual, a decisión correcta. Está guai, porque este tema de Severance que comentas conecta con outras ideas que tiña eu alrededor do laberinto, que era a da burocracia como idea laberíntica, que aparece, é máis ou menos un tropo habitual, eu creo, onde os edificios administrativos se convirten en laberintos para o cidadán porque non comprende os espacios nin como conectan, e iso se convirte nunha metáfora do mal goberno, non? Ou da cousa críptica do poder. E creo que xa comentamos algunha vez os exemplos que se me ocurren a mí para falar deste tema noutros episodios, pero bueno, por se alguén non os escoitou, eu sempre penso aquí nun edificio que había nas 12 probas da Asterix e Obélix, onde supuestamente a proba era moi sinxera, tiñan que entregar un papel nun edificio administrativo romano e se volvía imposible porque sempre reenviaban a outro mostrador con outro funcionario e ese outro funcionario pedía outra autorización noutro andar, tiñan que subir e baixar para diante, para atrás e era imposible de resolver. E penso que un dos grandes achados literarios de Kafka, todo o proceso basicamente, o sea, a novela do proceso basicamente esta idea
desenvolvida con outras, ¿no? Pero a que conecta todo o libro é a idea de que o procedimento judicial é como se fose un espazo, ¿no? É como se fose un espazo que o cidadán percorre que non comprende para nada. Son cousas que se lle aplican sen el ser capaz de comprendelo. E o laberinto aplicado a... Que a verdad que entendo de onde ven, porque por exemplo, se coñecedes o edificio de San Caetano en Compostela, onde é a sede da Xunta, é verdadeiramente laberíntico para alguén que non o coñeza, porque ademais como os que están traballando ali supostamente xa coñecen o edificio, non ten mapas nin direccións, case, non é imposible de navegar a menos que literalmente o coñezas, que é a cousa propia do labirinto, non? Interesante. É que estou pensando na propia produción de Kafka, polo menos nas novelas centrais, e no proceso, a primeira vez que vai a xuízo, é é que só podo falar do meu propio recordo da novela. É un edificio como que ten moitísimos cuartos, patios interiores, e moitos deles non teñen ningún tipo de aspecto oficial nin burocrático, ao contrario, hai como familias moi pobres, hai nenas, as nenas que empezan a perseguir, xusto, de repente hai unha porta así como que podería dar a unha vivenda ocupada, en mal estado, e dentro está o xuízo, non? Pero como que o teito é moi pequeniño, todo o mundo está apretado, e joder, realmente é a imaxe do labirinto, e custalle moito orientarse. E iso tamén pasa no castelo, que hai outro momento en que non me acabo de lembrar moi ben, creo que, bueno, é algún momento do seu procedimento burocrático neste caso, que é intentar averiguar cal é o seu traballo que ten que facer aí. É como un corredor enorme en que hai moitísimas portas. Vale, xa sei que momento é. É cando canso de intentar lidar coa institución burocrática, decide personarse na habitación do seu superior. Pero claro, o lugar en que están as habitacións é como unha especie de corredor eterno, cun montón de portas moi xuntas, é moi difícil averiguar cal é exactamente a porta do seu superior, porque hai tantos superiores con superiores pola súa vez e todos dormen no mesmo hotel que incluso asaltalo pola violencia é extremadamente complicado, non? Que nunca o pensara, pero é que esa é a mecánica. Por eso o hotel é boa metáfora para o labirinto, ¿no? Porque é un espazo que, a pesar de que é moi grande e é relativamente navegable, non? Está pensado para que te podas orientar. Ti, como usuario normal do hotel, só estás destinado a empregar unha habitación. Non tes ningunha razón, nin hai por que saber nada do que acontece nas outras. E iso, por definición, convirte en laberíntico, porque a mínima que saias do camiño que está preestablecido para ti, nada ten sentido, porque nada está previsto para que ti o visites ou o vexas. Completamente. De feito, penso que os hotéis son probablemente os espazos máis laberínticos cos que lidamos no noso día a día. E teñen esa sensación bueno, é difícil orientarse por eles, tes números que che dan algunha indicación, pero non ves claramente onde termina o corredor, onde comeza, onde tens que virar. De feito, estou pensando agora, así de maneira improvisada, no capítulo este de Chainsaw Man, que teñen que ir a un hotel, pero non encontran o demo en cuestión que están a procurar, e resulta que o demo é o propio hotel. Sí, que están metidos dentro como na barriga del, sí. Claro, e fai que o corredor sexa en loop. Como, por certo, outro labirinto moi particular que Alba non me permitiría considerar labirinto, pero como non está, fago igual. O Silent Hill de Hideo Kojima, o PT. Non sei se xogaste. O PT, sí. Ou lembrades un pouco. Sí. Si era unha demo xogable sí, que consistía nun corredor que lupeaba sobre si mesmo, non? Sí, tirando dos hotéis, hai un... Estaba pensando tamén no viaje de Chihiro, que é espacialmente complicado de navegar. Ti sabes que todo acontece como dentro dese spa, pero se mesturan os espazos públicos e os propios do persoal. Es como que de repente saen por unha porta e eso leva a un pasilliño, e ese pasilliño leva as habitacións do outro corredor.
ten un vídeo Ter, non se coñecedes Ter, unha youtuber que ten algúns vídeos interesantes, ela é arquitecta de formación, e ten un vídeo onde explica e fai un diagrama de espacialmente a viaxe de Shihiro, e penso que é un vídeo moi bonito, é un vídeo moi bonito, verdadeiramente un vídeo moi interesante de ver, é porque ten sentido, a pesar de que ti tes esa sensación laberíntica, é porque, como comentamos, os hotéis por definición son laberínticos para unha persoa ordinaria, porque se mesturan os espazos, e en cambio ten todo o sentido do mundo. Ves o diagrama e, pois sí, ten todo o sentido do mundo, está organizado como pensarías que está organizado un hotel máis ou menos normal, non? Mola un montón. Sí, a min pasoume experiencia persoal recente. Eu estou vivindo nunha residencia, vale? Levo aquí 2 meses e vivo no quinto. E ten unha forma de H a planta do edificio. E outro día pasoume que ia moi empolado. Por certo, todo o edificio ten exposto un montón de obras de arte, de xente que estivo na residencia e doou parte da súa produción. De tal maneira que funciona como un museo ao mesmo tempo, de obras en xeral bastante malas, debo dicir. O tema é que eu fixen a miña ruta habitual, subín as escaleiras para facer algo de exercicio e metinme por unha das ramas por onde vou a miña habitación, e de repente, mentres avanzaba, eu vivo ao final dos corredores, porque estou nunha torre, pois mentres avanzaba comecei a ver que os cadros non eran os que me correspondían. E foi un momento de terror ontolóxico. ¡Qué guapo! ¡Qué guapo! Empecé a mirar o corredor e a maneira en que se retorcía tampouco era a que eu coñecía. E foi absolutamente terrorífico. Claro, que pasa? Que me metera polo piso equivocado e polo lado equivocado. Pero foi... Pero que todos sexan igual, menos os cadros, mola moitísimo como idea literaria, mola moitísimo. Uf, que guapada. Isto lembrame un videoxogo o que xoguei moitísimo tempo en itch.io. Era un xogo moi pequeno, tan pequeno que incluso a etiqueta de independente igual nin lle caía, pero trataba dun pingüino nun hotel bastante labiríntico. O que as habitacións estaban como abandonadas, entón tiñes que ir como transitando polo hotel cara arriba entre elas. Pois por unha saías pola xanela porque había unha escalería de incendios, na seguinte colábaste por unha tubería de auga, tal. Era un xogo moi pequeniño, non? Pero pareceu unha idea moi potente, a idea dun hotel potencialmente infinito que ti non usas para residir, con habitacións separadas, cada unha é unha estancia, senón que experimentas como un espazo a percorrer cara adiante, non? É un xogo que, digo, non coñece ninguén porque non é importante, é un microxogo de itch.io feito tal vez como experimento por un creador pequeno, que a min me quedou super grabado, esta idea de incluso dun hotel infinito, non? Moi guai. Que bo. Que guapo. Sí, señor. Hai que falar de One Piece, porque podemos falar de One Piece. Non, que me fixo gracia antes, non, de que falamos destes procesos destes procesos, non? De que encontraba el laberinto e iba cambiando, que é puramente One Piece, quero decir, o sea, que vexo que os tropos que fomos manexando aquí aparecen en One Piece de hecho, e me fai gracia ver agora a Luffy como metido nun laberinto intentando chegar a súa saída, non? Pero todos sabemos que nunca veremos esa saída porque One Piece non vai acabar. Pero tamén me acordei antes de One Piece. É máis fácil imaginar o fin do... A frase esa, é máis fácil imaginar o fin do mundo que o fin do capitalismo, non? Pois é igual, é máis fácil moi probable, pois total. O fin do mundo que o fin de One Piece. Total. Además, hai unha cousa que antes falábamos un momento dos argumentos, non? Como que non se acaban ou nunca saberás que foi ou demasiadas preguntas, non? Moi pocas respostas. E creo que One Piece como que sigue nesta dinámica. Non sei se o estás vendo, se o ves, se nunca chegas. No. Non vexo, non. Pois hai como que hai xa tantas tramas, pero tan abertas e ninguna resposta, que é moi gracioso, porque é en plan de da igual xa, é Lost, o sea, volvemos unha especie de Lost donde xa é imposible explicarlo, non hai posible, sabes, saber como funciona o mundo de One Piece, xa non é posible. Non importa. Son os niveis. O sea, non se pode mapear o mundo de One Piece. Non se pode facer nada, eu creo. Non hai mapas. Eu creo que non se pode facer nada xa con One Piece. É a hostia. Eu de verdade que como experiencia hai que oxalá,
Puidedes empezar a ver One Piece dende cero e chegar ata onde estamos algúns agora. Iso é un labirinto real tamén. É interesante, porque dice, pasoulle, é unha experiencia tan particular, o sea, un fenómeno tan particular de One Piece que é unha obra tan afectada polo xigantismo como probablemente ningunha outra da humanidade. Non se me ocurre. O sea, a nivel de narrativas, porque quizáis o exemplo sería algo con edificios, ¿no? Como unha especie de sagrada familia que é inacabable, non está moi claro que cal é o final, porque non está claro que haxa final, como que todo é proceso. Pero non se me ocurre outro caso como o de One Piece, que cae nesa inconsistencia por puro xigantismo, ¿no? Pode ser. Non sei. Máis cousiñas por aí que temos pendentes. Non sei se cretedes algo en concreto que queirades destacar. Tedes aquí apuntados os dous a de Maze Runner e non teño nin idea do que é iso. Claro, ti, Pablo, liches a novela? Perdino. Estás muteado, por si acaso. Pablo Marche. Por si acaso. Claro, foi o año ou algo. Bueno, Maze Runner para min é unha película, vale? Eu a novela non a lín, está baseada nun libro do 2010. Xa creo que a 20th Century Fox compra no 2013, sabes? 3 anos despois e pouco despois pois chega a película. O sea, que foi un proceso destes de bestseller, de libro de aventuras así adolescente bestseller. Que para min... Unha resposta, Carlos, se me permites, aos xogos da fame. Sí, que iba a facer ese hubo varias obras de algún xeito que eu relaciono moito, que son os xogos da fame, esta o do labirinto, o corredor do labirinto, e Diverxente tamén, non? Que son 3 películas, son tres, como ves, moi para min moi fiadas na época, no contexto de aí, que sobre todo provocado polos xogos da fame. Incluso a estética, non? Como que todos visten igual nesas películas. Sí, esa movida distópica totalmente entran aí nesa dinámica. O corredor do Minotauro, o corredor do labirinto non sabes non sabes de que va, o sea, non tes nin idea do... No, o sea, teño aquí un blanco de cultura popular. Pois é un rapaz que desperta nun claro, non medio como parece dunha área, creo que o nome que utilizan é a área onde esperta, non? E aí hai outro grupo de rapaces. Polo día esa área queda illada, non? Por grandes comportas. Pola noite, perdón. E polo día abren as portas e podes percorrer un labirinto que ninguén conseguiu rematar, ninguén tal. Se non volves antes de que pechen as portas, quedarás no labirinto, non? Morrerás, ninguén volve. E vai disto. En plan de que este labirinto, que hai nel, por que estou aquí, por que espertei aquí, quen son este grupo de rapaces, non? Xunto conmigo, parecen adolescentes todos. Pero vai diso, non sei se a novela ten outro plantexamento, isto é a película, non... Eu non ligo a novela, Vale. pero a película creo que é un exemplo moi bo do que dicíamos de é mellor parar a tempo. É dicir, creo que se só ves a primeira película e non segues a saga, é sen dúbida a mellor de toda esa vaga de produtos xogos da famescos. Sí. A primeira está moi ben. Sí. Hai un misterio que é moi potente, que é o do labirinto, hai un concepto explorador, digamos, potente de imos mapear este labirinto, imos entender a súa lógica. O que ven despois é broza. É a mesma broza que Diverxente, os xogos da fame, non paga a pena. Pero esa película está moi ben. Creo que ten o concepto máis interesante de todas e eu gostei moito, a verdade. O sea, antes, non sei se me escoitou cando dixe a mellor peli non sei que e tal, creo de verdade que está ben. Creo que está ben, que é salvable, vaya. De feito, eso, joder, como para lembrarme bastante despois dun produto que é, joder, serie Z prácticamente. No, Z non, pero... É que, ao final, eu creo que se converteu nesa primeira parte que pode caer por diferentes vías, non? Salen nas plataformas, así, a xente vai caendo. É verdade, como o que plantea é potente, e a peli está moi ben levada, e creo que cos anos, o que diste de lembrarte dela, é certo, non? Como que moita xente mellor non a volve a ver, non tal, pero, hostia, é verdade, os laberintos que funcionou bastante ben a nivel popular. Creo que recaudou máis de $300 millóns e costará 33 ou algo así, o sea, foi un éxito bestial para a taquilla daquel entonces. Logo, que di Pablo, cero recomendable seguir a historia que logo ven, cero recomendable as pelis, o sea, é terrible.
que aí xa non Mm. entro, pero é terrible. Vale, vale. A volver a fe, Pois, non sei. tirando deste fío, quería falar dunha obra que lín hai cousa dun mes que me encantou, que é Piranesi de Susana Clark. Non sei se a coñecedes. Susana Clark, soname un montón. Sí, bueno, non sei canto se falou na Galiza, sei que moi pouco, no Estado español penso que tampouco deu moito para falar, pero no escenario internacional sí que foi unha novela bastante comentada, tamén porque supuxo unha obra, ou sexa, unha viraxe da súa autora para escenarios máis fantásticos, tal. É un xiro que está pasando en certas autorías femininas, sobre todo anglófonas, de ter Mm. unha traxectoria máis ligada a ficcións realistas e de repente ter unha obra pois noutras coordenadas. Isto a mí interesa bastante, pero en fin, non o vou enredar. De que vai Piranesi, basicamente? Pois vai dun home que se chama Piranesi e que habita nunhas cavernas en que hai infinitas estatuas. As estatuas mostran seres humanos facendo pois accións máis ou menos cotiás. Non me lembro ben das estatuas, non? Pero eu que sei. Unha muller erguendo unha luz cara ao horizonte. Un home tocando un instrumento. E son pabillóns conectados entre sí, un detrás do outro, mostrando estatuas. Hai 3 niveis, un superior en que hai nubes que de cando en vez choven, formando ríos polas escaleiras, un nivel medio que está seco, menos cando pasan os torrentes, e un nivel baixo que está inundado. E a historia basicamente é como este home intenta sobrevivir neste lugar labiríntico, por que está aí e que é o que está pasando. É moi guai, moi guai, porque Uf, creo que que un tema guapada. o punto de partida é moi guai e ademais está moi solventemente desenvolvido. Ten que ver con psicanálise junguiana, ocultismo, está bastante guai. Que guapo. E gústame moito a trama que se desenvolve nun labirinto e vai iso de mapealo, de sobrevivir nel. Hai como un certo como costumismo labiríntico, non? Como consigo comida, tal, como sobrevivo, como pouco a pouco vou coñecendo o funcionamento interno deste lugar, que iso é algo que está en Maze Runner, por exemplo, que é un dos motivos polos que me gusta moito. Non só o labirinto como un lugar que percorro, senón como, joder, un lugar en que tes que vivir, porque estás atrapado, non? Que Buah, guai. é super potente esta novela, é moi agradable de ler, a verdade. Eu o que li nos últimos tempos, do que máis que non sei se dicir que é o mellor, porque, bueno, ten certos límites estéticos, pero entretida é Que guai. moito. Que guai. Pois anoto aí, Pues non me sabe de nada, a verdad. Sí, sí, está guai, está guai. Moi ben. Que máis por aí queredes? Deixounos Alba un deberes, xa non sei. Deixounos Alba deberes do final de todo. Onde volve, bueno, asumo a obriga de resumir basicamente o que deixou Alba, que está empeñada en que falemos de fragmentos de Apocalipse de Torrente, non? É de Torrente Sí, sí. Ballester, se non estou eu equivocado. Sí. Seguro que os nosos escoitantes máis fiéis recordan daquel ínclito primeiro episodio primeiro episodio do Valeiro Perfecto. Absolutamente espectacular, na miña opinión. Piloto. Pois o piloto, que bueno, sen máis. Que fala que efectivamente que hai un labirinto baixo a catedral en Compostela. Bueno, un pouco, eu creo que conectando coa idea que mencionábamos ao principio do programa do labirinto subterráneo que leva para conectar con outro lugar, en ese outro lugar tamén, bueno. E tamén o conecta con Borges, que tamén en xeral témolo por aí apuntado. Non sei se queredes falar un poquinho de Borges. Sí, claro, curioso porque teño a impresión de que todas pensamos en Borges ao comezo ao facer este programa e ao final non o mencionamos moito. E cando procurei, por exemplo, libros que falasen de labirintos en Google, Borges era o caso que aparecía unha e outra vez. Eu penso, non estou certo, mas que case todos os labirintos como tales
de Borges aparecen en el Aleph, ¿no? Porque ahí está o de Sí, non sei La se casa de todos. Asterión, Mm. a O ver, dos Hakan reis e o... el-Bohari muerto en su Sí. laberinto, Dos reyes y dos laberintos, creo que son los tres que tocan o tema do laberinto, pode ser? Non sei. Que eu recorde agora, sí. Sí. Sí, a min son meses. E o que pasa é que me custa dicir algo interesante de Borges porque me parece que o seu achegamento ao laberinto é que é extremadamente clásico, é un labirinto típico, formal, hai un labirinto en que un pode quedar atrapado, non? Tal vez a idea que máis asocio a Borges en ese sentido é que vai en contra de Alba é que en Dos reyes e dos labirintos, vou facer spoiler, mas, en fin, é un conto bastante coñecido, pois vai, en fin, de dous reis, un ensínalle a outro o seu labirinto, e putéao e fai que se perda nel, non? E o outro, para vingarse, dille, sí, pois xa che vou ensinar o meu labirinto. E colle, átao e deixa en medio do seu deserto. Entón, creo que é un concepto interesante o de concebir o desértico como labirinto posible, non? Que as paredes non sempre son necesarias Sí, para ter aí un hai labirinto. un... Sí, eu... Mira, pues esta idea viña... Joder, creo que falei algunha vez tamén aquí desta triloxía de Scott Baker, de O Príncipe de Nada, na que hai un momento no que está explorada esta idea, pero non no deserto, senón nos lugares de grandes praderas, non? Hai como unha das sociedades deste mundo, é unha especie de sociedade semi parecido ao que poden ser a sociedade do Imperio Mongol, de guerreiros montados a cabalo que teñen lógicas extractivas de expansionismo imperial, non? O sea, van expandíndose por esas grandes praderas e conquistan o que hai e tal. E explora a idea de que é moi fácil perderse nas praderas porque non hai camiños. O sea, ao final, un sitio onde non hai ningún camiño é o sitio onde máis é fácil perderse. Porque non é que te equivoques nun cruce, senón que constantemente estás decidindo. E por eso, bueno, viña un pouco tamén a introducir esta idea de que me parece interesante porque non é moi habitual nas sociedades de fantasía, de ficción, de que na que conecta a xeografía deste mundo imaginado coas sociedades que viven nela, non? Co decir, pois que claro que nunha grande pradeira onde se descubren os cabalos vai a haber acaba habendo grupos de guerreiros en expansión porque é fácil moverse se tes un cabalo por ese terreo, non? E en cambio non eran capaces de sair, o sea, expandir a súa sociedade a outras xeografías dese mundo de fantasía. Non sei, estaba interesante, sí. Non o pensar ata agora. Interesante, verdade? Sí. Moi ben, máis cousiñas entón, por aquí. Estou lendo, estou buscando tamén. Teño apuntado aquí. Sí? Sí, di, Pablo. Non, dicía simplemente como conforme se vai chegando o momento de pechar, moitas veces aproveitamos para comentar así temas persoais, son cousas que nos gustan moi concretas, porque xa non queda ninguén ouvindo menos os cafeteros de verdade. Pois quería recomendar un xogo moi chuli que se chama Void Stranger, que é un xogo así, ten moi pouco público, case non ten recensións en Steam. É aparentemente un xogo de puzzles tipo Sokoban, en que hai unha sala en que ti tes que atravesar dun punto A a un punto B por recadros pequenos resolvendo un puzzle. É super guai, porque o rollo é que cada puzzle se resolve contigo baixando un piso, non? A idea é baixar, eu que sei, 400 niveis. E a primeira vez que o pasas, cando pasas o último nivel, descobres que estás outra vez arriba. E descobres que o que parecía un xogo de puzzles é realmente un labirinto. E ten un funcionamento... hai enigmas que che deberían permitir, ti intúes, sair dese lugar. Pero non hai nada que cho diga. Só o propio feito de verte nun bucle fai que penses, vale, aquí está pasando algo. E o rollo é que non hai marcha atrás. Se ti baixas un piso, ti non podes subir ao andar superior. Para volver a estar no andar 320, se xa estás no 321, tens que buclear outra vez. De tal maneira que aprendes a resolver todos os puzzles de memoria unha e outra vez a toda velocidade.
é increíble como acabas tendo unha relación co xogo absolutamente demente, en plan facer mapas no teu caderno, ir a toda velocidade, é moi obsesivo, é un proxecto moi radical polo que ten de aborrecido e de Guau, antipático qué co xogador, en loco. plan, se ti queres entrar nesta movida, tes que aburrirte, tes que aceptar as súas Joder. regras. É moi guai, moi perturbador, ten algo de terrorífico, pero, dos meus xogos favoritos, moi guai, moi guai. Bueno, tens que aburrirte nin que xogar o puto Dragon Age non implicase un montón de horas, sabes? Que se Sí, perdemos pero un pouco a noción, pero sí, eu neste entendo caso o é que facer queres o mesmo unha e outra vez, e aceptalo como parte de intentar descubrir do cal é o proceso, misterio, sí. os moitos misterios que hai. Joder, que radical, verdadeiramente radical. Estaba en Steam, non? Pablo? Sí, supoño que noutras plataformas tamén, pero en Steam, desde logo, onde eu o xoguei. Moi correcto. Pois Que guai. tamén queda por aí. Máis cousiñas pendentes? Bueno, eu como última, para pechar eu, que quería dicirvos o laberinto polo que máis hypeado estou que pola casa laberíntica do malo de Kimetsu no Yaiba, que vai ser así, entendo que a seguinte tempada vai ser toda a pelexa que acontece, bueno, Kimetsu no Yaiba é un anime de samurais. Non vai ser unha tempada, vai ser unha película. Vai facer unha película? Sí, está anunciada, sí, en Crunchyroll. Que por certo, non sei se o biches, están agora subindo o dobrado galego Kimetsu no Yaiba e é bastante gustosiño de ver. Vime un par de episodios, está bastante guai. Sí, están subindo a TVG a horas intempestivas, lóxicamente, pero bueno. Okay. O sea, a partir das 2 da mañá é o momento de ver Kimetsu no Yaiba en galego. Que fillo de puta son. Pero sí, estou moi interesado porque penso que é un escenario de pelexa de manga anime espectacular. Porque, bueno, para os que non coñecedes, é como unha especie de casa xaponesa xigantesca como un pouco con arquitectura escheriana que non ten sentido nin razón e a gravidade non se sabe moi ben como aplica en realidad. E aí está manexado por un tipo que toca unha guitarra dunha soa corda, que cada vez que toca esa guitarra como que cambian as habitacións. Un pouco rollo Tesseracto, non? De Nolan. Un pouco destas de Marvel. Non, o Tesseracto de Nolan, de Interstellar. Pues sí, non? Algo non exacto, pero digo para facerse a idea xente na cabeza tamén de imaginarse algo así como repetido extrañamente no espacio, sen ningún xeito. Se máis como, gustame a idea de que caes, como que sempre entras por arriba de todo nesa casa por alguna razón, sabes? Mólame esa idea. Pois sí. Nada, non teño nada especialmente interesante que decir, simplemente que é moi bonito. Como todo que guai. É recomendable. A mí prestoume moito ese anime. Non sei, fíxome gracia. Que non me adoita pasar. Eu creo que é un gold standard do que debería ser a animación comercial e o anime comercial en xeral. É unha cousa moi ben feita, a todos os niveis. Bonitísima. Estéticamente é unha cousa gustosa. Bichedes Pluto xa. Teño que sabelo. Non. Non. É verdad que tedes que ver Pluto, tío, que vos vai flipar. Pois anoto. Está en Netflix, o sea, non. Está apuntado. Foi que estaba imos pechando, que temos que marchar. Sí, señor. Así que efectivamente. Levamos además que isto xa levamos 1 hora 46, creo. Ben, allá. Vémonos o seguinte mes probablemente que estamos cumprindo a promesa de seguir locutando máis ou menos periódicamente. Así que nada. Xente seria. Rodicio, Pablo, vémonos no seguinte capítulo. Alba xa se tivo que ir, efectivamente. Sexa co cuarteto ou o trío Tenrura, pois aquí seguirá. O trío Espumillón, tío, trío Espumillón. Hai 3 opcións, acerto, incluso. Así que nada, vámonos na seguinte. Vicos, isto é un podcast a sabedes de A que cheira papá. Abur. Bella xente. Chao. Durante uns minutos corrinche detrás. Ora
Urano, Saturno, Xúpiter. Non sei onde estás. Sentado no porche, todo está en paz. Eu son o último terrícola, non fun quen de marchar. No meu telescopio, made in Taiwan, vexo aparecer un disco vermello, vexo aparecer, ti ves nel. Eu son o planeta, a carne mortal. O aire está melancólico esta noite. No meu telescopio, made in Taiwan, vexo aparecer un disco vermello, vexo aparecer, ti estás dentro, vexo aparecer. Escondido até o último minuto, mas não poderá ser evitado do olhar humano, a olho nu. Pergunta: trata-se do planeta que se ouve falar desde algumas semanas, perto do Sol? Trata-se efetivamente deste. Ele possui outros nomes, mas o nome original é Hercólodos. Pergunta: em que período ele vai aparecer? Entre agora e, no mais tardar, em um ano. Pergunta: o que é preciso fazer quando ele aparecer? Evitar os confrontos e os rumores do mundo, se voltar cada vez mais para a interioridade, ir ao sentido do que lhes é solicitado pelos seus guardiões sob forma de sonhos, de intuições, de pressentimentos ou de sensações. Pergunta: o que você chama de programa de proteção em locais preciso? Isso não é necessário por enquanto. Saibam simplesmente que tudo está previsto e programado para as convulsões do parto do planeta. Pergunta: essas convulsões estão diretamente associadas à visibilidade de Hercólodos? Elas estão associadas, evidentemente, à presença e à aproximação deste planeta.